Moi bons días a todas e a todos, gracias por estar aí. Imos a dar comenzo comentando os acordos da Xunta Municipal de Goberno desta mañán e despois falando de algún outro tema e contestando as preguntas que se me poidan formular. En primeiro lugar, coas licencias, salientar a licencia concedida a Orange España para a instalación do cableado na cidade histórica, a Orange Yastel precisamente para a fibra óptica. Tamén outro tipo de licencias, unha vivenda unifamiliar na Xunlla, un edificio de 5 vivendas de 4 plantas na Rúa de Nova de Abaixo número 20, a rehabilitación de outro edificio na Rúa da Travesa, e algunhas cuestións de reprogramación e de cesións de viario. Tamén se aceptou unha subvención de Turismo de Galicia, da Axencia de Turismo de Galicia, ás festas do Apóstolo, para programación desenvolvida. Se aprobaron os convenios de colaboración co Padroado da Casa da Trolla, co Fundación Rosalía de Castro, co Museo do Pobo Galego e coa Fundación Gonzalo Torrente Ballester, por un importe de 50.000 euros. Tamén se aprobou retomar o proxecto de licitación do Servicio de Axuda no Fogar, unha vez recibido a resolución do TADGAL que obliga a recalcular o custo económico especialmente derivado do COVID, por lo tanto se vai a recalcular, reaxustar e reiniciar o procedimento de contratación. Tamén o convenio coa plataforma polo emprego, unha subvención de 12.000 euros. Tamén a licitación dos obxectos perdidos depositados na Policía Local, unha adenda ao convenio con multiusos Fontes do Sar, a última certificación da obra de Patio de Madres Castrondouro, que é a certificación final de obra. Tamén se fixo mesmo co certificado final de obra da reurbanización da finca do Espiño. Esta é unha obra que rematou no ano 2015, pero que quedara colgado ese tema e, por lo tanto, era necesario regularizalo desde o punto de vista administrativo. Se reprograma tamén os gastos de funcionamento do Centro de Creación Cultural e do Centro de Música para a Xente Xoven de Santiago de Compostela, que inicialmente se preveía 2019, 20 e 21, vai a ser 20, 21 e 22. Como é sabido, eso quedou adxudicado no mes de xunio, por lo tanto, sería operativo xa desde este momento hasta o ano 2022. Tamén se reinicia o procedimento de contratación da Escola Municipal de Música por un importe de 496.999 euros ao ano, unha subvención de Antega, da Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia, para a posta en marcha da aula CEMIT. Se designa a Rubén Prol Mariño en representación do Grupo Socialista para o Consello Reitor do Auditorio de Galicia. Se aproba unha subvención a unha plusvalía para unha construción dunha vivenda no rural e dase conta, en primeiro lugar, da carta de agradecimento de Codgami pola cesión do terreno para a súa sede e tamén de diferentes sentencias que afectan ao Concello en materia urbanística, en materia de responsabilidade patrimonial e en materia de personal. Desde o punto de vista de outros temas que considero importantes tratar na mañán de hoxe, un deles é a información conocida no día de onte que polo número de casos diagnosticados en Santiago nos últimos 7 días, que superan os 112 por 100.000 habitantes, Santiago pasa ao nivel 3 desde o punto de vista da situación de alarma. Bueno, non é un dato que nos sorprenda, porque o viñamos seguindo a evolución nos últimos días,
e efectivamente estábamos preocupados. De feito, mesmo na rolda de prensa do pasado venres justamente falei de esa cuestión que nos estaba preocupando a evolución máis que os datos en sí. O dato que temos a día de hoxe, bueno, a día de onte, é de 233 casos activos. Eso, se incluímos a población estudiantil, dá aproximadamente 200 casos por 100.000 habitantes. Se non a incluímos, nos dá máis ou menos 236 casos por 100.000 habitantes. Quero decir que estamos moi lonxe do módulo que aprobou o Ministerio de Sanidade e que foi referendado polas comunidades autónomas, que prevé 500 casos por 100.000 habitantes, un 35% de ocupación nas UCIs e tamén un porcentaxe de positivos de todas as probas PCR realizadas, que non cumple Santiago, ningún dos casos está en esa situación para decretar o confinamento. Digo porque hai unha rumoroloxía. Eu entendo que os datos que hai non avalarían ese tipo de medidas. Desconozo se por parte do Comité Médico se propondrá outro tipo de medidas. En calquer caso, diferentes do propio confinamento, que en todo caso nos respetaremos, acataremos e estaremos a elas. O que quero dicir con isto é que o realmente preocupante non é o número total de casos, que sean 236 ou 200 por 100.000 habitantes, son 200 máis ou 236 máis do que nos gustaría ter, pero que están por debaixo da media nacional de casos activos en este momento, sino que tampouco é o número de casos que se deron na universidade. Eu teño que dicir que, ainda que a principal causa deste incremento é a población estudiantil, na última semana, con aproximadamente 42 casos detectados hasta o día de onte, non sei se seguramente hoxe xa haberá algún máis. Por tanto, é o principal foco do crecimento de casos activos en Santiago. Sobre 25.000 estudiantes, 42 casos non é unha cifra que en principio resulte alarmante, pero que si resulta preocupante é a evolución dos casos e o crecimento nos últimos 7 ou 8 días. E a preocupación polos datos que poidamos ter ao longo dos 4 ou 5 próximos días. É sabido que, en realidad, os casos diagnosticados que temos a día de hoxe son, en boa medida, os que as infeccións, os contagios que se produciron hai unha semana. É dicir, os que se estuveron producindo, poñamos por caso, o xoves e venres pasado, teremos constancia ao longo desta semana, porque será cando as probas PCR poidan determinar o positivo. Por lo tanto, a preocupación principal que temos nós está vinculada á universidade, está vinculada á evolución. En ese sentido, lógicamente, o vimos facendo desde o minuto 1, imos a sancionar todas as festas en pisos, porque a nosa convicción é que estas infeccións se están producindo fora do horario lectivo, non é no horario lectivo, é fora do horario lectivo. Estaba falando esta mañán co reitor justamente esta cuestión. Vamos a ver que podemos facer conxuntamente coa universidade para concienciar os xóvenes de que a súa seguridade é moi importante e non tampouco se resolve o problema tendo unhas medidas moi estritas na clase, e se logo ao salir da clase esas medidas digamos que non as respetamos. Por lo tanto, imos a acentuar todo o que poidamos desde o punto de vista do régimen sancionador dos comportamentos inapropiados, pero a responsabilidade sigue sendo o factor fundamental para prever a evolución desta pandemia. Volvo a repetir os datos que teñamos nos a día de onte, e que se diagnosticaran 42 casos na última semana na universidade, 39 deles entre estudiantes. Por lo tanto, é unha proporción que, visto sobre 25.000 estudiantes, pode nos parecer unha
moi alarmante, pero vista a evolución de esta última semana, duas últimas semanas, pois, lóxicamente, a nos xenera preocupación. E ainda sabendo que os contagios que se teñan producido o mércores ou xoves pasado os conoceremos probablemente mañán e pasado, porque normalmente tardan 5 días, 6 días en agromar e despois ao facer as probas pois normalmente son tardar entre 5 días e unha semana en diagnosticarse esos casos. Bueno, non sei se hai preguntas pola vosa parte ou por parte dos ouvintes. Aquí atrás falaba co inicio do curso, fixaba, digamos, no calendario o día 15 de outubro como data clave, non? Non sei se agora o Concello ten algunha outra data marcada como... Bueno, eu penso que a data clave era o 15 de outubro. Por certo, que día é hoxe? Hoxe é o día 15 de outubro. Quere dizer, hoxe é 13 de outubro. Pois, efectivamente, eu creo que estaba ben marcado. Quere dizer, partía dunha hipótesis que o tempo confirmará se era acertada ou estaba equivocada, que a etapa, digamos, de maior enerxía, de reunirnos no piso, de ver os amigos que non vemos, finalizaba justamente este fin de semana pasado, pero os casos irán agromando, o que decía antes, o día 15, que día é o xoves, non? Oxe martes, 13, mércoles 14 e o 15 xoves. Pero eu creo que en esta semana é cando os contagios que se producirán na semana pasada é cando van a agromar, cantos vamos a detectar. Si logramos esta semana que, digamos, estabilizar a cifra de contagios e reducir os contagios novos e estabilizar a cifra de casos totales, estamos en un escenario razonable. Se non fora así, estamos en un escenario moi preocupante. Porque, además, como se sabe, os casos tenden a crecer de forma exponencial. Por exemplo, unha parte non pequena dos contagios entre a población estudiantil se xeneran por un único estudiante. É dicir, é unha sola persona a que contagiou a boa parte dos que deron positivo. No sé qué cifras de intervenciones policiales para abordar estas fiestas en pisos tienen de la última semana, sobre todo, bueno... Da última semana o dato non foi moi favorable. Non teño ahora mismo aquí a suma, pero creo recordarme que debemos estar en torno a 60. En torno a 60. Se lle pode facilitar a cifra exacta, pero creo que íbamos en 46, máis logo 9 foron 55, máis logo outras 3, 58. Eu creo que estamos en torno a 60 casos. A cifra exacta ya poderá... son un pouquiño menos, pero unha cifra moi semellante a que houve na primeira semana que houve, foron 63. Na primeira foron 63, na segunda se baixou a 30 e pico, e na terceira, que era un pouco as 3 semanas que nos prevíamos como máis complicadas, volvemos a subir a cifras un poquinho, creo que un pouco máis baixas, pero moi semellantes ás da primeira semana. Confío que, aunque agora xa a reducción empece a ser efectiva, e desde logo, volvo a repetir, todos van a ser sancionados, todos. Non vai haber ningún tipo de excepción. E estamos estudiando fórmulas xurídicas que nos habiliten para aplicar un régimen sancionador máis duro. Porque las sanciones ahora mismo... Estamos haciendo de 200 euros, pero estamos buscando fórmulas para ver, a lo menos en determinadas franxas horarias, de incrementar significativamente o importe desas sancións. Nos decía antes que no esperaba por parte del Comité Clínico en su reunión de esta tarde medidas drásticas con el Concello. Tal vez sí unas que, sin ser tan drásticas, puedan modificar os hábitos de... Non son eu que poida anticipar o que decida o Comité Clínico. O único que podo decir é que nós, por suposto, estaremos o que decida. Que é claro que eu decía que
porque vi que había unha rumoroloxía sobre confinamento. Eu creo que non estamos para nada en ese escenario, o número de casos totales 200 e algo, está moi 200 ou 236, se compute como se compute, estamos moi lonxe dos 500. Tampouco me parece que o 35% das camas do servicio de UCI estén ocupadas, e o terceiro, que era o porcentaxe de positivos, que me parece que era o 10%, me parece que tampouco se cumple. Por lo tanto, quero dicir que dos parámetros que fixou o Ministerio de Sanidade non se dá ningún para que se decrete o confinamento de Santiago a día de hoxe. No futuro xa veremos, porque vai a depender da evolución. Ora, eu tampouco me atrevo a anticipar si o Comité Clínico propondrá algún tipo de medida específica. Si é así, nos lógicamente estaremos o que propoña. Nuevos contagios en la última semana entre la comunidad universitaria. Los datos acumulados de casos activos. En Santiago son 233. Pero en cuanto a solo universitarios. Solo universitario non teño eso. Son nuevos contagios, ¿no? Son os contagios das dúas últimas semanas, en realidad. Por lo tanto, máis ou menos se debe corresponder co total de casos activos. Incluso é posible que xa sea algún menos, pero debe estar en torno a esa cifra. Por lo demais, dentro da cidade non detectamos un foco ahora mismo potente. E no da universidade hai que ser prudente, porque dices, bueno, hai docenas de facultades, hai 39 estudiantes, entre 25.000, bueno, é aproximadamente 1,6 ou 1,5 por cada 1.000 estudiantes. Bueno, están parámetros que non son tampouco de entrada enormemente alarmantes. O que si nos preocupa é que estamos xusto no momento en que eso se pode cortar, porque todos sabemos que os contagios poden crecer de forma exponencial. E eu mesmo comentaba antes que unha boa parte dos contagios entre a población estudiantil proceden de un único caso. Unha persona, entendo que ela non presentaba signos, pero que pode actuar como contagiador. Ramón de Onda Cero, relacionado con tema este, dice: a Universidade de Salamanca está a iniciar os trámites de expulsión de alumnado que organizaron unha festa. Cree que sería unha medida que se debería aplicar en Santiago? A min me parece moi ben calquer medida que se aplique. Eu falei esta mañán co reitor sobre ese tema para preguntarle que ideas un pouco podían ter eles. Quedamos en volver a falar ao longo desta mañán, e desde logo creo que todos temos que aunar esforzos, e sobre todo con aquelas personas que demostran non ter a responsabilidade suficiente. Tamén relacionado co tema da pandemia, Paula da Cope formulou as preguntas, en parte xa foron contestadas. A primeira quería saber a súa valoración sobre a alerta en Santiago por coronavirus, que vai supor pasar a vermello, e tamén un balance desta ponte en canto a denuncias de comportamento da cidadanía e turistas en xeral. Bueno, o número de denuncias en xeral foi pequeno. Tuvemos un día complicado, que foi a noite do xoves o venres pasado, con 20 denuncias de festas en pisos e 14 denuncias por non levar mascarillas. Foi o día máis complicado. Creo recordarme que do venres ao sábado esa cifra baixou, non me lembro se a 9 ou a 11, e posteriormente siguió baixando. O peor día foi a noite do xoves ao venres, como por outra parte tiñamos previsto. Quero dizer que xa na estimación desa curva calculáramos que iba a suceder eso, por eso había un servicio policial reforzado e por lo tanto se van a tramitar todas as denuncias. Me parece que do sábado ao domingo foron 3, se non me equivoco, pero falo de memoria. O dato se pode facilitar posteriormente. En todo caso, foron en torno a 60 denuncias ao longo desta semana, que é unha cifra bastante semellante á da primeira semana. Que valoración podo facer? Negativa. É dicir, eso é así. Non podo estar satisfeito desos datos,
e por eso estamos adoptando todas as medidas para tratar de corregir esos comportamentos incívicos, inaxeitados e irresponsables. Non sei se contestou o pase a nivel vermello. O pase a nivel vermello é simplemente un pase que nos advirte de que estamos en un escenario de risco, porque o nivel vermello se pasa en función do número de contagios detectados nos últimos 7 días. Ao superar os 112, automáticamente pasamos aí. Por iso digo que é preocupante a evolución máis que os propios datos do número total de casos, que é o dato que eu teño a día de onte era 233 os casos activos. Xa, por último, a última pregunta, tamén de Paula da COPE, sobre outro tema. Sobre a denuncia do PP do radar en Conxo e as 17.000 multas nun trimestre, vais estudar unha nova ubicación do dispositivo? Bueno, o que indica que se hai 17.000 denuncias en un trimestre é que ao mellor o radar era moi necesario. Porque iso quere decir que hai moitos vehículos que están infringindo o límite de velocidade en esa zona. Cando hai moitas denuncias, o que se trata non é de quitar o radar, senón de corregir o comportamento inaxeitado. Imos a mellorar a sinalética, pero eu creo que se hai un radar do que se leva falando meses e meses e meses e que todo o mundo debe estar ao tanto, é o radar de Conxo. Por outro lado, hai outro dato que non sei se Paula conoce. Por ese punto circulan 600.000 vehículos cada mes aproximadamente, uns 20.000 vehículos diarios, algo máis de 20.000. Quer dizer, en 3 meses 1.800.000 vehículos. Por tanto, se hai 17.000 denunciados, esos 17.000 supoñen menos do 1% do total de vehículos que circularon por ese punto ao longo de esos 3 meses. Son aproximadamente un 0,9% do volumen total de vehículos. E, desde logo, eu vexo que hai unha reducción moi significativa da velocidade de circulación. Por ese punto, eu sou usuario habitual de ese punto, non digo que pase todos os días, pero, desde logo, máis de media docena cada semana, e, desde logo, aprecio unha reducción significativa da velocidade de circulación. E, por certo, hai outra pregunta que non fai Paula, e é cantos accidentes de tráfico se produciron en este punto desde que está o radar. E podo lle contestar ningún. Non houve ningún accidente. Por lo tanto, está claro que está cumplindo a súa misión ese radar. Non hai máis preguntas. E, por certo, teño que lembrarlle a Paula que cando se fixeran as medicións previas, se me comprobara a velocidade de circulación, creo recordarme de 40.000 vehículos, dos cales ningún cumplía o límite de velocidade e 11.000, creo recordarme, pasaban de 100 km por hora en un sitio que está limitado a 50. É evidente que había que actuar para reducir esa velocidade, porque é posible que 50 nos parezca demasiado pouco, pero estou seguro que todos coincidiremos en que 100 km por hora é demasiada velocidade e é un risco moi notable. Nada máis de preguntas? Pois contestadas todas. Cortamos, non? Moitas grazas a todas e a todos. Rematou a rolda de prensa.